no corazón do concello de Cartelle, alí onde as corredoiras se enredan entre soutos e regatos, medrou desde hai séculos o entroido de Sande. Un entroido vello transmitido de pais a fillos que conserva a alma das festas antigas, aquelas que nacían co ritmo da terra e co latexar do pobo. As primeiras lembranzas desta celebración pérdense no tempo, mais a súa esencia permanece viva. Unha festa que marca o paso do inverno cara á primavera, onde o riso, a sátira e a comunidade se xuntan para dar forma a un dos entroidos máis auténticos da nosa terra. Aínda hoxe, en Sande, o entroido é moito máis ca unha festa. É unha promesa de identidade, un acto colectivo onde todos, novos e vellos, participan dunha tradición que non entende de modas nin de esquecementos. Cada máscara, cada broma, cada baile baixo o ceo frío de febreiro é unha homenaxe aos devanceiros que xa celebraban este tempo de liberdade e renovación. O sábado, a xente de Sande reúnese no Souto, ese espazo sagrado da festa. Alí, entre carballos centenarios, comezará a celebración. A veciñanza botou días preparando con esmero o lugar, tamén as bodegas que moitos deles teñen medio agochadas no Souto e que nos falan dun pasado rico no cultivo da vide. Serán durante a festa lugar de encontro, reunión, comida e segredos. A pesares da súa antigüidade, seguen en pé e vivas. Entón que facemos, Ramona? Nada, pues. Solo único que me está fría, mamá. Hostia. Un dos elementos característicos do entroido de Sande que fará a súa aparición o sábado é o oso que esperta da súa hibernación coa chegada do bo tempo. Pero que hai en Castelo? A preparación do seu disfraz, artesanal e elaborado con peles animais, é un proceso laborioso que se repite ano tras ano e que nos explica Sousa no taller onde se elabora. Esta figura do oso simbolizando o espertar da natureza existe en moitos dos entroidos da península e esténdese tamén por Francia e Italia. No caso de Sande visto un traxe feito con pelicas de ovella, unha máscara de latón revestida tamén de pele e unhas garras metálicas a xeito dunlles. O sábado tamén, o sábado normalmente son 3 mozos que se van turnando, 3 ou 4. Pero salen 3 ou 4 veces, pero botan un par de minutos, porque é o monte. Entonces correr por o monte é complicado. Porque a maleza, toda a xente tal, hai pausa, hai maleza, tal, tropezase moito, caise. Sí, é incómodo, non se ve máis que por aquí. Entonces, se pos isto, ves moi pouco, ves un ángulo, o lexo sí, pero acerca ves moi pouco, entonces é bastante complicado andar con ele. Pero bueno, é o que foi sempre. E é o que seguirá sendo. É de metal. Isto, por exemplo, canto tempo ten? Esta máscara terá, por esta fixémola, 25 anos tendrá, máis ou menos. Esta. A vella, pasa que a vella estaba destrozada. Esta fixémola un ajolateiro de Celanova. Que había que facer outra, porque xa lle romperon os dentes. Tiña colmillos largos, de caer a pegar contra o suelo, o fuciño, cada pouco hai que endireitalo, porque de caer, tiñamos colmillos así largos, pero de caer a pegar contra o suelo, xa romperon. É moi duro, é moi duro correr con ele. É moi duro por o esfuerzo e por os golpes que levas. Porque ao final tú golpeaste contra a xente, botaste a xente, tal, pero a xente tamén estás facendo un esfuerzo, dache, a xente a veces dache sin querer, e vas correndo como non ves ben, pegas contra calquera sitio, e costa moito, é difícil. Agora quen corren son 3 ou 4 rapaces de aquí que teñen 25 anos, 30 anos, 30 pouco. Si, sempre están correndo os mismos sempre. Porque hai botardas. Voltamos ao Souto, onde foi chegando xente de moitos lugares para compartir a festa. O son da música vai animando a todo o mundo a beber e bailar. Hai grupos que xantan pola súa conta, outros participan no xantar preparado pola organización e ninguén queda sen alimentarse para poder facer frente ao que lles espera pola tarde.
Na mentras a xente disfruta da sobremesa, algo está sucedendo a espaldas de todo o mundo. Nun lugar segredo, que cambia cada ano, o oso está voltando á vida. Sousa e os seus compañeiros axudan aos mozos que se disfrazarán de oso a vestir o traxe e a máscara e guíanos polos camiños para chegar inadvertidos ao souto e sorprender a xente. Por veces, o oso desaparece para voltar de novo noutro lugar diferente e con forzas renovadas. Finalmente, a xente conseguirá capturar o oso para poder continuar coa festa. O animal, preso con cadea, será conducido fora do lugar para a tranquilidade dos presentes que non sospeitan que, nun futuro próximo, voltará a aparecer. A sopa da terra perpetúa unha antiga lenda na que uns viaxeiros sen nada que comer chegaron a unha aldea dicindo que tiñan unha pedra maravillosa que cocéndoa daba un caldo exquisito. Según que cía auga foron pedíndolle á veciñanza diferentes elementos só para aderezar un pouco e a xente, almirada, folle dando todos os ingredientes necesarios co que finalmente se conseguiu un maravilloso caldo do que comeron todos. Cover nunha orquesta. Aquí no outro, este sí se morreu.
Situada no alto dun outeiro, a torre próxima ao castro vixía polo menos dende o século XII as terras de Sande. Podemos imaginar as vistas que dende este magnífico mirador terían os nosos antepasados e tamén as festas celebradas no castelo. Festas que non distarían moito do entroido tal e como o coñecemos hoxe. O domingo é un día para celebralo en familia. As veciñas acuden cedo ao ir á misa e reúnense para aquecer o corpo cando empezan a aquecer os primeiros raios de sol. No adro da igrexa conversan e coméntanos como lembran elas a festa na súa mocidade. De colches vellas facíamos unhas faldas hasta os pés. E despois, pois para arriba unha pañueleta. Bueno, íbamos todas peperes, sí. E despois as bonitas como andaban de recorrendo o pueblo, todo eso polo pueblo, de arriba para baixo, de arriba para baixo. Aquilo era bonito. Despois cada un levaba o seu. Un levaba unha máquina de sulfatar, outro levaba un arado, outro levaba... Cada un andaba co seu, sí. Entón, E a canción, como era a canción? Ya verás cuando te pongan los pendientes del collar, y esos guantes tan elegantes y esas puntillas con el lazal. Pois sí. Eles iban de bonitas, porque eran altos. Sí. sí, pero nunca levaron a cara tapada. Levaban o plumacho arriba, Así, un plumacho. a toquilla esa de o montón ese de Manila, Claro. o Yo, de cintas era- carbotallazo, percintallazo, pero a cara tapada nunca levaban. Levan agora non sei por qué. Xa non tapaban a cara. Bueno, Bueno, a verdade é que co cara tamén conócense, porque cada generación fai a súa maneira. E os que temos agora aquí, que estamos nombrando tanto o meu pai como o dela, isto sí que facían carnavales. iban de diante da banda de música. Cando viña un número, que facían un número, iban de diante da banda de música, organizando que nadie se Pero metiera eles ninguén. organizaban o coro despois. Exactamente. Porque o que se metía para diante, co bastón dabanlle para atrás. Eso era o que facía. Para deixar entrar os que facían a función. Exactamente. Facían moito Facían moita cousa. Bueno, pues, lo recordámosla, bueno, que era máis do pueblo con máis cousas que tiña a xente nas casas, non tanto así, pero en principio nós tamén estamos volvendo a esencia de antes, outra vez, como recuperamos todo e agora sí, agora somos un grupo moi grande de bonitas, que temos o traxe todo. Porque en que ano se deixaría de facer? Aquí houve sempre, cando estaba perseguido e tal, o entroido sempre se fiu, de unha maneira ou doutra, entende? Sempre houve entroido aquí neste pueblo. Voltamos á Praza do Pobo e atopamos as primeiras bonitas que se congregaron para continuar coa festa. Que eu como uns 16 ou así. 3 ou 4. 3 ou 4. E gusta vos a festa? Sí. E salides vestidas de bonitas e que facedes? Vamos de paseo a darlle a xente. Pois eu uns 3 ou 4 anos. E por que empezache? Empezamos, porque empezaron os amigos e que os veciños do pobo, entón, pois hai que animarse, manter o entroido. Hoxe será o primeiro día no que vistan tan singular traxe. Coñezamos de que se compón. Primeiro leva unhas calzas blancas, un zapato negro e unha camisa blanca. E agora imos por a falda. Despois leva unhas pañoletas, que son uns mantos de Manila cruzados, van saltando así de lado. E agora outro por outro lado. Así, a corbata. Ahora levaría unha gravata roxa. Metida por dentro. Aí.
ahora sería unhas calzas e unhas polainas. Aí. Y aquí un pañuelo. Un pañuelo na cabeza. Bueno, pues Trae un teño de peina. Pues ahora levan uns guantes blancos. Que sería unha máscara de araña. E o gorro. Leva unhas cintas por atrás e despois leva 4 paus de plumas de galiña. Poñas así. E agora voume vestir eu. E esta sería a bonita. As polainas empregadas orixinalmente para protexer as pernas nos traballos do campo cumplen aquí unha función decorativa e levan incorporados uns axouxeres para dar de música ao entroido. A saia, exemplo da arte para a reutilización dos galegos, está feita coa esquina do cobertor dunha cama. Era frecuente que nas familias foran 4 persoas coa mesma saia porque saíran unha de cada esquina. Os panos, según a tradición, veñen de Filipinas e trouxéronmos os soldados que voltaron da guerra. Na actualidade siguen chegando de países asiáticos, pero por outros camiños comerciais. A garabata, elemento claramente masculino na época na que se empezaron a empregar estos traxes, é un dos elementos que marca a dualidade home-muller do vestido de bonita e contrasta co feminino da saia e os panos. Dous accesorios imprescindibles son as luvas brancas e o pano á cabeza que axudarían a que a bonita fose irrecoñecible para os demais. Completan o traxe a máscara feita de arame e decorada cun rostro de muller e o sombreiro que a coroa. Este está formado por 2 aros de madeira curvada aos que se lle engaden 4 paus verticais que se decoran con plumas. A estructura cúbrese cunha tea de cores que a oculta e lle dá máis vistosidade ao sombreiro. As bonitas lucense por o colorido que teñen. De aí o nombre. De novo na praza, as bonitas foron preparándose para atoparse cos veciños. No entroido, o colorido é o que fai todo, claro. A ver como está a garganta, pero bueno, a ver. Igual de vídeo, moito... No, iso quedou aí. Como era de esperar, á saída da misa, as bonitas recibirán os asistentes engalanadas cos seus fermosos traxes e farán pasar a xente por entre elas para gastarlle bromas. Gracias. Na actualidade, os golpes dados cos bimbios son testimoniais e cumplen coa función de lembrarlle a todos os presentes que son as bonitas as responsables de manter a orde na festa. Pepe!
As bonitas aproveitan para facerse unha foto de familia cada ano na Fonte do Pobo, ese lugar central e máxico onde o martes continuará a festa coa representación dos números. Acto seguido, en corrida procesión visitarán as diferentes aldeas de Sande cun cometido moi especial. Visitar nas súas casas a xente maior que xa ten dificultades para participar do entroido. Este é un máis dos motivos que fan que o entroido de Sande siga vivo. O esforzo e a dedicación das súas organizadoras para que ninguén quede sen participar, para que todos podan vivilo cada ano. Sobre todo grande. Os pequenos non nos fan falta agacharles. Pero... ¿Por qué no? No sé disfrazado. Ah, pues trae aquí un novio, claro. ¿Qué carajo? Sí que se. Os estreitos camiños flanqueados de casas, na súa maioría deshabitadas, conducen o entroido polos diferentes lugares. Imaginamos ao noso paso como serían todas estas casas cando estaban cheas de xente e queremos fantasear cun futuro no que o rural volta a repoboarse coa xente nova que participa, algunha por primeira vez, na festa. Salle urticaria. ¿Qué significa eso? Que recargando el camino y congelando. Hostia, Mira que. Mira, déxalle o móvil. pero si non é dos nosos. Anaís, ven. Que abres tú, bro? Está aberto. No, así con cara. Claro, porque es bonito. Das antiguas. Rematará esta mañá de domingo e de visitas a amigos e familia. Colleránse forzas e preparase todo para cando chegue o martes rematalo entroido como se merece. Escoitamos agora a Mónica Vázquez Lopo, unha das organizadoras da festa que nos explica que este entroido nunca se perdeu e nos fala do traballo da organización. O entroido de Sande nunca se perdeu, o que si se perderan fora a figura das bonitas, que, sin embargo, a súa figura principal. A súa recuperación foi gracias ao traballo que fixo a Asociación de Veciños o Castelo de Sande, que xa fai máis de 25 ou 30 anos se puxeron en marcha falando con veciños, con xente deli para ver como eran as máscaras e os gorros. A partir de aí, en todo este tempo, pois fomos medrando e desde fai 5 anos convertémonos nunha asociación cultural Entroidas Bonitas de Sande. Desde esta asociación pois creamos unha entidade que fai posible estar noutros sitios, ir a desfiles, exposicións e tamén darse a valer e que a xente do pobo pois vexa que ten algo que vale a pena, que ás veces ten que vir a xente de fora para decirnos todo o que temos. Agora de cara ao futuro que si queremos é que toda a xente se siga sumando e por suposto que todos que fixeron posible que chegásemos hasta hoxe desde a recuperación e os que nestes anos o mantiveron vivo, pois que sigan con nós e poidamos seguir avanzando cara adiante. Desde a asociación e non só desde a asociación, tamén todos os veciños estamos moi contentos porque cada vez o entroido está sendo máis coñecido e recoñecido non só en Galicia, senón desde Portugal, Francia e outros lugares. Eso é unha forma de sentirnos moi orgullosos do que temos. En canto a participación estamos alucinados porque cada vez medra máis, pero sempre nos nosos límites e sempre sendo conscientes de que é un entroido rural e que somos o que somos e non podemos dar capacidade a moito máis do que somos, pero tamén queremos iso, manter a nosa esencia, sobre todo que sea un entroido rural. O martes é tradicionalmente o día grande do entroido en Galicia. En Sande é o día de celebralo coa familia, de percorrer as aldeas e de visitar as persoas maiores. A mediodía xantarase en comunidade un bo prato de callos e bailarase coa música. Posteriormente terá lugar un desfile ata a Praza do Pobo no que se fará baile e se representarán os números.
Polo medio da festa aparecerá o oso. Aínda que xa este posto en cadeas non deixa de ser un fero animal do monte que por veces tenta escapar dos seus captores. E tamén a vaca. Outro animal que, a pesar de ser manso durante todo o ano, coa chegada do entroido tolea e tórnase fero, causando temor entre a poboación. E arranca de novo o desfile polas aldeas adiante. Haberá sorpresas polo camiño? O oso, con ser oso, non está libre de accidentarse porque na súa fereza non sabe controlar as forzas. Será capaz de recompoñerse, eso sí, e seguir o seu camiño amedrentando a veciñanza. Bueno, había das maneras, sí, había burritas, había vaca, y había oso, los metros, había muchas de cosas. Yo choveu. Choveu, me gusta que veñan por aquí. Que ven. Y hablando con unos y con otros y con otros. ¿Vieron el negocio? No Pazo de Sande reúnense os diferentes persoaxes do entroido de Sande para ofrecernos aos fotógrafos a oportunidade de fotografialos nun fermoso entorno, algo que sempre agradeceremos. Bueno, vete por aí. Bueno, vale. Cantos anos fai que se recuperou, Marti? No 2008. Desde 2008. E vos? O sea, ti en concreto? Este ano é o primeiro ano. O primeiro ano. Sí. Repites o ano que ven? Sí. Que tal a experiencia? Sí, moi ben, porque somos de aquí tamén, entón, pois hai que seguir as tradicións. Xa se vestían a vosa familia tamén, non? Algún sí. Alguna persona sí. Chegamos á hora do xantar que se fará no campo da festa. Será comida de pota para quentar o corpo. Será tamén comunitario porque Galicia non se entende sen os traballos e as celebracións compartidas. Outra oportunidade para celebrar todos xuntos, repoñer forzas e voltar á troula con máis ganas. Rematado o xantar non hai tempo que perder.
Arranca o desfile ata a Praza do Pobo acompañado pola música e precedido polo toxo licoreiro que reparta o sagrado licor que alegra o espírito e dá forzas para o que veña. Si sodes bendecidos, beberedes licor. Si non sodes bendecidos, non beberedes. Na parte final da festa, a veciñanza representa uns números satíricos que se prepararon secretamente nos días previos. A esta preparación chamábaselle ir ao faiado como nos contan Sousa e Antonio. Os números son unha escenificación de cousas que pasaban no pueblo, normalmente, ou na política. Despois xa se meteu máis na política, pero primeiro que pasaba no pueblo, aquel que se liaba con aquel, ou aquel que se casaba con aquel, ou que tal. Eran cousas que pasaban no pueblo. Si alguén facía unha obra ou se facía algo no pueblo, facíase unha parodia. Sempre se fixeron parodias, eu acordo cando veo o Alcantarillado, que foi, non sei, 1980 e pico, 1990, diría o Alcantarillado, fixese unha parodia de movimento do Alcantarillado. Unha parodia porque hai unhas fosas éticas que no pueblo do lado, e sempre houve moito pique entre os pueblos. Entonces as fosas, parte do alcantarillado iba para as fosas do pueblo. Entonces, bueno, pois cagamos e vai por un tubo para a vuelta. E desas parodias sempre se fixeron parodias. Alguna xente parecía mal, pero eu desde pequeno escribíamos nós. Nós facíamos parodias, fixemos o xuicio do cura, que tuveron xuicio porque roubaran unha lámpara no pueblo e que ser a il. Eso fai moitísimos anos, eu tamén 15, 16 anos. Fixemos a parodia do cura e fanse parodias agora, bueno, o tempo, pois se o tempo está tal, pois metes a política co tempo. O tempo ven un nordeste porque bueno, porque o Sánchez non sei que, parodias todas. O Antón é moi bo neso, entón escribe bastante parodias. E iso faise o martes? O martes, ese é o martes. E chega Antón, e contanos a historia do demo. Entonces unha vez parece ser que descorriron o demo, porque o demo, nunca me dito, houve un home que me quedou para sempre o demo, o Alejario demo. Entonces fixeron un brate, bueno, con unhas pallas de millo, tal, un pouco de terra, meteron ali, pero pinado todo de carbón, como asegurado, de negro, espido. Tuvo un señor aquí que empatou parodiando. Non, pero botou enterrado desde a mañán anterior. Desde a mañán, porque salía a tarde, a mañán enterraron e un primo dele, Ernesto, Jardón, estaba con a paquedade de pasar e pisar porque le enterraron na terra e taparon por riba. Entón, puxeranlle follas e non sei que, entón, para que nadie pisara, entón, estaba o primo jardando para que nadie pisara na cabeza. E botou toda a mañán ali, porque marcharon cedo para ali, e enterraron a tal, e despois sí. No, despois eu que me contaron, porque eu todo contaron. Eso indo... Para tener con os señores dicindo como se fora así, viña vestido como se fora un sumo sacerdote, unha persona tal. Entón empezou a falar de que era capaz de dominar o mundo inteiro, que dominaba as aves, para ali había unhas liñas así, e vamos tal. Despois, incluso que dominaba os animales e tal, bom, aparecen uns cas por ali, unha historia de que dominaba todo. Dixo, incluso podo dominar que aparece o demo e guía. Dixo, bueno, que aparece o demo ya, o demo, saiu da terra. Espido de todo, pintado de negro. E tras esta explicación non nos queda máis que ver os números deste ano xunto coa participación espontánea de algunha visitante. Imos facer un número, chámanlle aquí, que é unha pequena parodia. De aquí saíron moitos artistas que triunfaron despois por aí adiante, así que aplicarse, pero bueno, o asunto é facelo con naturalidade, como se fose un triste, que é o que é. Mira unha cousa, dixente tanto, mi niño, que non che tan grande amor,
que para min fuches rúa. Claro son. Pero ahora se ten que vais deteriorando un pouquiño. Ainda vai. Bueno. Hombre, pero tú non te crees que un vello dá pão novo? Non puede ver se cadra. Onde se poño un novo e se quite a belleza toda. Bueno, ahora sí que me meteste nun bo problema. Cousas que acontecen sin saber, porque é a maxia do entroido. Alguén ven, falas, dis, e alguén diche, e tú queres, dis, pero que temos aquí? Se temos unha maravilla, temos un conto, temos un artista, temos un conto maravilloso, e dei faise un número, e isto é talmente como foi. Sucedeu así. E continuamos con outro número no que se aproveita, como en tempos de Don Quijote, para atacar aos muiños de vento. Non sei se sabedes que aí no Coto de Novelle queren pôr unhas tarabelas. Por se alguén non sabe o que son as tarabelas, porque hai quen non sabe que son as tarabelas. Bueno, as tarabelas terán bo precio, pero os tarabelos non hai que los pague. Pois se é así, tratándose de tarabelas ou tarabelos, é que hai moito tarabelo de Noso Señor, Pois que siga así o conto, que as poñan, é que lle vas faer, darnos por fudido, pois, e o vento. Agora eses tarabelos que se velen, eses que se viñen a ofertar, o aire hai entrar. Viva o Carnaval de Sande, gracias por vir a todos e por nos aguantar. Viva o Carnaval de Sande e abaixo as tarabelas. E aos tarabelos que baixen aínda máis. Como fin de festa, os veciños e veciñas que aínda teñen enerxías rematarán a festa ao xeito tradicional de Galicia, cunha queimada. Esta tradición ten parte de rito comunitario e purificador por medio do lume. Maxia do leiro que fixo esta cunca, poder curativo do sangue da terra, vento que moves as lapas do lume, xurden fantasmas no meu pensamento, érguense os bafos quitándome o alento. Pasa das 12, perto anda unha, medra a roda da mala fortuna, queimada eu te fixen, e queimada ti es, alea jacta est. Vivo entroido de Sande! E por fin, coa queima do meco remata ata o ano que ven o entroido das bonitas de Sande.